Estamos en viaxe na estrada H56 dirección Noia e o tráfico é máis ou menos normal. Hai choiva na carretera, a típica molestia de que levas un coche diante entón se salpica o parabrisas, pero polo resto todo normal. Andamos nunha vía de 120 km/h e a xente vai máis a modo. Eso sí que se nota. Estamos aquí camiño de Ribadumia, o equipo de exteriores da Hora Galega. Estamos nunha carreteira comarcal que, mirade en que estado está. Mirade por aí adiante. Toda a zona anegada, é como para pasar por aquí. Estamos facendo aquí a mímica para que vexades en que condicións están algunhas estradas. En 600 metros, vira a esquerda de aquí o Maps, eu creo que non vai ser posible. Nos acabamos de sair da G55, que é a autopista que une a Coruña con Carballo, porque imos a ver como está o estado do mar en Malpica e temos que dicir que nos tivemos sorte e non atopamos ningún tipo de incidencia. Iso sí, ao facer bastante aire, o coche estaba algo inestable, así que xa sabedes, na estrada agarrar estes días tamén ben o volante para non ter ningún susto. Herminia tamén se fai notar aquí na provincia de Ourense, camiño de Amoeiro, chove por momentos con moita intensidade e tamén a intensidade do vento. Eses refachos vanse notar na condución, así que hai que viaxar con moita precaución. Tamén vemos como pola estrada as cunetas están asolagadas, hai moitos embolsamentos de auga, así que, por favor, moita precaución, porque ademais vai fresco, hai 5 gradiños a esta hora, así que hai que ter moito cuidado na estrada. Nova actualización, xa escoitades. Nin 3 minutos despois de gravar o anterior vídeo, está nos caendo unha granizada tremenda, xa vedes. O tempo en un total de 15 minutos cambiou 2 veces por completo. Pasamos de dobrado con sol a choiva e agora granizo no mar. É un raio. No noso caso a estampa é distinta. Esta pegada que deixa paso de Herminia aquí tórnase branco. Estamos agora mesmo case arriba de todo xa de Pedrafito de Cebreiro, no alto do Cebreiro en concreto, e aquí entendemos o motivo, ese aviso amarelo activado na montaña de Lugo, porque precisamente por estas acumulacións de neve que ides vendo nesas imaxes frontais que gravamos desde o coche, tamén aquí no lateral. Ese paso de Herminia aquí, bueno, non ten esa forma de vento, tampouco de chuvia, senón totalmente tinguida de branco.